conexión coa AP9 en Curro constituirá a futura circunvalación de Pontevedra. O presuposto de licitación do tramo de 6,48 km e de 86,31 millóns de euros, os que haberá que sumar expropiacións e contratos menores. Os traballos desenvolveránse no ámbito metropolitano da cidade de Pontevedra, percorrendo os concellos de Pontevedra e Vilaboga, destacando o seu paso polos núcleos de Ermida, Pintos, Valadares, Fumariño, Bértora ou Outeiro. É un tramo dun proxecto máis amplo que deberá chegar a ser unha autovía de 64 km, que custará máis de llevarse a cabo máis de 1.000 millóns de euros. A A57 que se nos vende como unha alternativa autoestrada a P9. O que non se nos diren do Ministerio de Fomento é o custo social e ambiental que terá a construcción desta autoestrada. Dividirá en dous povos como de Pintos ou de Marcón, onde os veciños se atoparán con noivos de ata 60 metros, o equivalente a un, piso de, a un edificio de 17 pisos, que lle impedirán comunicarse coa casa situada xusto enfrente. Terá un impacto paisaxístico enorme, terá un impacto sobre o hábitat natural enorme e creemos que, sobre todo, cuestiona a continuidade dun modelo que para nós forma parte do pasado, un modelo despilfarrador e insustentable. Tampouco se nos di e ni se fai un análisis de que a P9, a autoestrada que pretende sustituir a 57, leva 6 anos perdendo tráfico, co que corremos o perigo de que haxa que rescatar esta autoestrada con diñeiro público. As concesionarias deste país, ao final, nunca perden, teñan máis ou menos tráfico. O Foro Económico de Galicia acaba de publicar un estudo de propostas económicas. Entre as medidas incluídas, atópase a necesidade de realizar un estudo riguroso de custo-beneficio para as infraestructuras que superen os 5 millóns de presuposto. Evidentemente, cando se fai esta proposta é porque chega a conclusión de que no pasado recente está cheo de infraestructuras que supuxeron un despilfarro que lastra o benestar social. Un despilfarro que lastra o benestar social porque se prioriza a construcción destas infraestructuras frente ao gasto en outros apartados que nos creemos máis acaídos para estes tempos. Cada infraestructura debe de facer un estudo custe-beneficio, estudando tamén o custo de oportunidade, é dicir, un proceso participativo e de debate de por que gastamos 100 millóns nunha autovía e non gastamos, por exemplo, 100 millóns en ter tres de cercanías entre Vigo, Pontevedra ou Ferrol a Coruña. Como é posible que neste país sigamos falando de proxectos de autovías millonarios cando non temos tres de cercanías que costarían bastante menos? Non podemos permitir que se despilfarren os cartos públicos deste xeito mentras se recurten dereitos básicos. É necesario, ao noso modo de ver, un cambio radical nesta toma de decisións que implique que galegos e galegas, pontevedreses e pontevedresas, poidan opinar se é mellor gastar 86 millóns en 6 km de autovía ou se deberían adecar a outras prioridades. Como se pode decir, como escoitamos onte, que o sistema universitario público é insostible e, sin embargo, apoiamos sin pestanexar que se gasten 100 millóns de euros en 6 km de autovía, cunha dubidosísima utilidade social? Como se pode escatimar na dispensación de medicamentos para enfermos de hepatite C e apoiamos 6 km por 100 millóns? Véndese, ademais, esta autovía como se fose unha circunvalación a Pontevedra. E non é certo, é unha vía rápida de 4 carrís que non vai a cumprir con esa función. Técnicamente, e nos planos vese que non vai a ser a solución para a circunvalación de Pontevedra. Ademais, que agora a Deputación e o Concello acaban de licitar xa a Ronda Leste, que sí vai a rodear a cidade por esa zona e que mellora o acceso ao Hospital de Montecelo. Por iso decimos, cando chegará a austeridade a definición das infraestructuras? Cando chegará a participación real na xente na definición das súas prioridades? En que quere esa xente priorizar o gasto de 100 millóns de euros? En unha autovía máis? Ou quere investir en sanidade, en educación, en traballo, en servicios sociais, etc.? Por que non se lle dá a palabra a xente? Hai que reflexionar tamén sobre o significado de progreso neste país, onde
as infraestructuras xa non se pode falar con un déficit de infraestructuras, senón dunha irracionalidade nas infraestructuras. As críticas das infraestructuras ecolóxicamente insustentables xa empezan a vir de que menos te esperas. Leí unhas declaracións de Andrés Precedo Ledo, que, vamos, tampouco é sospeitoso, na que falaba de que as autoestradas e urbanización dispersa, xeradores de fortes emisións de CO2 e alto consumo energético son solucións do pasado. Lamento o atraso na implantación da intermodalidade e a redes metropolitanas de ferrocarril ou tranvía, mentre seguimos construindo autovías que, ademais de impactar a paisaxe, proxectan un modelo soberano. Hasta este señor, hasta a Comisión Europea fixo un informe no mismo sentido, e que existiu neste país unha burbulla de infraestructuras de transporte. O crecemento das grandes infraestructuras viarias, ferroviarias, aeroportuarias, portuarias, etc., ten sido espectacular nestes últimos anos, pero iso non serviu para ter unhos bons servicios proxectados con racionalidade. Non convén esquecer tampouco a relación entre esta burbulla das infraestructuras sin sentido coa corrupción. Algo terá que ver co despropósito das nosas infraestructuras no noso país. Temos 3 aeroportos sin coordinar, 2 portos exteriores a 8 km de distancia e sin definir as súas conexións ferroviarias. Líneas de AVE que competirán cos 3 aeroportos, autovías deseñadas para aumentar ainda encima a demanda de mobilidade individual e transporte, cunha demanda inflada intencionadamente para que soportemos esos orzamentos públicos durante décadas mentre recortamos no básico. Como é posible que se fale de melloras e de que teñamos todos os galegos e galegas unha autovía a menos de 15 minutos cando non temos ese tren de cercanías moito máis barato, moito máis sostible e moito máis rentable socialmente? Ese é o sentido da nosa iniciativa. É unha iniciativa que é coherente co que vimos defendendo. Queremos racionalidade no gasto de infraestructuras. Non queremos máis negocio para as grandes empresas constructoras de infraestructuras. Non o queremos. E por iso reclamamos que se paralice este proxecto e que se utilicen estes recursos para outras prioridades que nos consideramos agaídas para un novo tempo. Para un novo tempo onde a sostenibilidade, a loita contra o cambio climático, a reducción da mobilidade, teñen que xogar un papel primordial. Temos que deixar de regalarle cartos ás grandes empresas, empezar a gastar o diñeiro nas prioridades da xente. Nada máis e moitas gracias.